Case un ano despois da súa estrea, a obra de teatro Un morto moi vivo fai parada en Lalín. Os televisivos Isi e Dorotea Bárcena representarán a peza este venres ás 9:30 da noite no Salón Teatro. Ahora vai dun señor maior que está preparando o seu enterro e quere deixar todo moi ben, pero moi atado para que a muller, cantos menos cartos lle pode deixar, moito mellor. Entón, a partir de aí empeza unha locura, aí hai infidelidades, aí hai trampas, aí hai escapar cos cartos, ver quen pode, e ao final, bueno, típico no teatro, hai unha gran sorpresa que ninguén conta, non? Unha comedia de enredo que leva conseguido cheos absolutos en máis da metade dos teatros nos que se leva representado, e en total 50 pases por toda Galicia, sen perder a chispa que entretén a toda a familia. É un tipo de humor moi cercano ao público, facilmente digerible, fácil de decodificar. Penso que todo o mundo pode entendelo sin ningún tipo de problema, ¿no? A entrada en Lalín custa 3,5 € para o público en xeral e 2 para os estudantes.